licor, café. Ya no me callo, mi gallo, no me enrollo. Me encanta soltar gallos porque este es mi chollo. Comecei nisto en torno ao 2002, 2003, un pouco co boom de hip hop que houbo nesas datas, non? Pois iso un pouco unido coa afición que tiña eu sempre de escribir, non? Escribir poesía, escribir prosa, contos, todo ese espírito que tiña eu que sempre chamo reivindicativo, non? O de expresión, pois me levou a empezar a escribir, non? Escutar rap e dicir, pois eu teño ganas de facer isto, non? De expresar todo isto. E así pouco a pouco, pois hasta ahora, fun escribindo e gravando cousas. Empecei no ano 97, con 17 anos, porque movíame con un grupo de amigos que estaban todos metidos no mundo do hip hop. Un día, pois, decidín comenzar, máis que nada, porque sempre me gustou dibuixar, non había ningunha rapaza que pintase, entonces collín un bote e hasta agora. Fai 6 anos que comecei a miña carreira profesionalmente, pero foi a través de uns amigos que me presentaron al Puto Coque, entón comecei a traballar con él, ata agora, que levo xa 6 anos traballando con él e moi ben, conectamos moi ben. Sacamos agora o primeiro traballo, antes había sacado no 2006 un EP por internet tamén, pero realmente agora a miña derradeira presentación. Pero que o importante do graffiti son as letras, que é o noso nome. O resto, realismos, por exemplo, a xente chamalle bastante a atención, gustanlle, pero é simplemente un adorno das letras, do graffiti, do noso nome. Eu gañei o premio Heineken Green Space, a cuarta edición, neste 2008. Bueno, todo comezou pois un día que mirei o anuncio por internet, non? Alguén me avisou, era moi fácil anotarse, había que poñer o nome, un MP3 e unha foto. Eu puxena, así, un pouco así o tonto e tal, e mandeina, non? Houve unha primeira selección de 50 artistas, non? Por un xurado, e logo fixeron os concertos dos 3 finalistas, foron 10 minutos cada artista, e o día seguinte, de ser eses 3 concertos, o xurado reflexionou durante todo ese día e toda a noite do mércores, e deron o veredicto ese día seguinte a 7 da tarde, non? Cando comecei ata agora, sí que houve moita evolución. Antes, con 2 sprays xa eras feliz e xa te facías algo, pero vivíase de outra forma, era como máis especial, e coñecíamos todos, había buen rollo, non sei, era... o levabas mellor, a policía non che paraba moito, agora xa estrenar un muro, ir a pintar un muro novo en Vigo xa é máis complicado. Fai 2 anos, el Puto Coque, que é o meu produtor, decidiu facer un colectivo ou produtora que é un pouco de todo, non? Son as producións do Puto Coque, e el move pois o que pois, os concertos, facer os discos, subir as cousas a internet. Bueno, el está detrás de todo isto, cada vez pois máis artistas forman parte do colectivo. Din que as mulleres somos máis traballadoras e que poñemos máis de nós na nosa música e que levamos o noso concepto pois máis alto, quizá porque sempre tivemos que loitar máis polo que queremos, non? Porque digamos que o mundo sempre se fixo de cara a home e agora estamos construindo un mundo no que hai cabida os dous xéneros, un mundo de todos, non? Sempre me inclino hacia o femenino, polos cores, as formas,
o rap e o hip hop agora deuse máis a coñecer que antes, non? Pero sigue habendo eses tópicos, non? Esas ideas preconcebidas sobre o hip hop, sobre que o hip hop é machista, sobre o rap que é machista e ostentoso, non? Creo que por culpa de certos sectores quizás mismo do hip hop e de músicas de estilos anexos ao hip hop, non? Culpables un pouco destas imaxes preconcebidas, non? Como cando empecé non había ningunha rapaza así que se o tomase en serio, pois o que intento é que a xente vexa os meus grafitis e sepan que os fixo unha rapaza. Hoxe en día en Vigo hai moita máis xente, pero mozas sigue habendo moi poucas. Agora en toda Galicia creo que seremos unhas 5 ou 6. O tema de Tempos de Muller, que está no disco, é o único tema en galego. Pois falo da muller de toda a vida de Galicia, de toda a súa loita, que é unha loita que elas todavía teñen que facer e que nós, como heredeiras, tamén temos que facer. Ahora mismo estou nas últimas xa de editar o meu disco, que salirá, esperemos, a mediados de decembro, 15 de decembro, por aí. O título do disco é Jugando, fai un pouco referencia ao disco en xeral, non? Jugando coas verbas, xogando coas palabras, cos ritmos, coa experimentalidade, tamén coas bases, non? É un pouco o concepto xeral. O graffiti é algo temporal. Para nós o máis importante é acabalo e facer a foto, logo nos olvidamos del. Pisando el suelo que ves, que é o nome do meu álbum, do meu primeiro álbum, que non nos sacamos en CD porque creemos que o CD xa está a morrer. Imos sacalo en vinilo agora, en decembro. Está xa en fábrica, pero non podemos dicir unha data porque estas cousas nunca se saben. Vamos facer presentación aquí en Vigo, en principio, despois Madrid, Barcelona, Lisboa, Porto, porque en Portugal temos digamos, un mercado, traballar con grupos dali como Dilema ou Mind the Gap, pois estamos tendo bastante nome, bastante repercusión. Palpítame este peito, asesando a ría que me veu nacer, todo semella tan perfeito. Vou entre xo a niñas e seguirme daqui non podo evitar portar tanta morriña. Pois un pouco, non sei, os temas en galego supoño que son o rap para min é simplemente a miña vida, non é un diario, cada tema vai a ser un día da miña vida e para min o galego está presente, non? E creo que o galego é un idioma moi apropiado para cantar, ten moita sonoridade, moita musicalidade e creo que todo iso pois influye non só na xente de aquí, senón na xente de fora que o escuite e diga, vale, pois eu nunca escutei un rollo en galego, pero sona ben. Aballugado xa almorzando as derradeiras estrelas que abollan o roxo atmosférico con claridade. Hai persoas a manchear rúas onde pódense oír sereas e no mar vense as sereas e o lonxe un sereo cando se aclarece o ceo. O mesmo sitio coa mesma esencia de seu. Monumentos que semellan de papel, somos máis do que pintamos e que temos un aquel que hai. Os locais aspiran fume mentre as luces da cidade se asemellan pa